Saudos, como están? A estreita a colaboración entre o Concello de Santiago e a Deputación da Coruña viu hoxe reflectida na asinatura de tres novos convenios que se destinarán a actividades culturais e de participación social. Estes acordos sumanse as partidas do POS e do DTC, dos programas cos que se están a executar obras financiadas polo organismo provincial a maioría delas no rural de Compostela. O Pazo de Raxoi acolleu hoxe a asinatura de tres convenios de colaboración entre o Concello e a Deputación da Coruña a Cordos que buscan ampliar a actividade cultural e veciñal do municipio. O acto contou ca presenza do presidente da institución provincial Diego Calvo e do alcalde Ángel Currás que quixeron salientar o compromiso da Deputación ca capital galega Supone unha aportación de la Diputación de la Coruña de 560.000 euros. 560.000 euros para reforzar a actividade cultural, la actividad educativa del Ayuntamiento de Santiago y desde luego mejorar las instalaciones de un centro como el de Brandilla. Yo quiero agradecerle al presidente de la Diputación, bueno, pues la sensibilidad que ha tenido no solamente en esto, sino también en otros convenios como la aportación del POS, la aportación del DTC de la Diputación de La Coruña, que suponen indudablemente pues, un balón de oxígeno en momentos en que el Ayuntamiento de Santiago, como otros ayuntamientos, están en unas circunstancias económicas eh, complejas. mostrar una vez más el apoyo de la Diputación al Ayuntamiento de Santiago y a todos sus ciudadanos. Creo que en ese camino estamos y efectivamente tenemos convenios pendientes aún para firmar a lo largo de este año. Esperemos que a medida que podamos ir utilizando los remanentes positivos de tesorería de la institución provincial, podamos financiar otros proyectos que, que el alcalde y su corporación nos han presentado y que podamos seguir haciendo. Por nuestra parte, intentamos estar al lado de todos los ayuntamientos. Estos últimos días pues, hemos firmado también acuerdos con algún outro concello da comarca e ao final o que se busca é es estar non só ao lado dos ayuntamentos sino ao final es estar ao lado dos vecinos que viven en cada unha esos ayuntamentos. A través do primeiro dos convenios a Deputación da Coruña aporta 144.000 euros dos 180.000 que custará manter o Centro Sociocultural do ensanche. Ademais, a aportación servirá para organizar distintas actividades culturais. Es financiar el, el sostenimiento de este centro durante el año 2013 con todo lo que son cursos, actividades complementarias, actividades de la red de centros socioculturales también y actividades eh, puntuales que se lleven a cabo especialmente en el centro del ensanche. ¿no? Es una aportación de 180.000 euros, de los cuales la Diputación, vamos, es un coste de 180.000 euros, de los cuales la Diputación aporta 144.000. ¿no? En canto ás actividades do auditorio, a Deputación fai unha aportación de 240.000 euros que se van destinar a colaborar ca programación de abono da Real Filarmonía e con distintos ciclos musicais. Pois pues se trata non solamente su colaboración en la temporada de abono de la Real Filarmonía, sino tamén en, en el ciclo de piano Ángel Braje, en el ciclo de Liz, ciclo todo lírica, íntimo e acústico e programa de la zona C tanto, esta es una aportación de 240.000 euros que ya se viene produciendo también en años anteriores. No caso da remodelación do Centro Sociocultural de Brandía, a Deputación faise cargo do 100% do custo da segunda fase das obras. Non en tanto, os traballos non impedirán o funcionamento normal do centro. Es unha aportación del 100% da de Diputación por 176.000 euros. Se trata da segunda fase, já se abordou a primeira, neste caso son carpinterías, instalacións eléctricas, alicatados, fontanería e todo o demás. Bueno, o centro de vida realmente está aberto ao público e funcionando. Que pase que é unha segunda fase que non vai a dificultar en modo algún a actividade no propio centro. Os 560.000 euros destes convenio sumanse aos 600.000 que aporta a Deputación da Coruña a través do seu Plan de Obras e Servizos de 2013 e que está pendente de aprobación. Ademais, o Concello ten en marcha distintas obras financiadas con outro programa do organismo provincial, o DTC. A semana pasada a Xunta de Goberno aprobou a xudicación dos traballos de mellora do vial de San Marcos, do vial Reborida Meixenda, da estrada entre Marzo de Abaixo e Quintáns, o arranxo do cruce entre a Nacional 550 Nación e a de arriba e por último, melloras de Gavias en 100 km de parroquias do rural. Estas actuacións supoñen unha chega de medio millón de euros. Pois aproveitando que o presidente da Deputación estaba no pazo de rasho e os xornalistas preguntamos de novo polo Parque de Bombeiros. Como saben, o edificio de Salgueiriños leva paralizado dende 2006 e o convenio para a comarcalización dos servizos segue sen executarse. Tanto Diego Calvo como Ángel Currás amosaron a súa confianza en que se resolva o problema Máis pronto que tarde, segundo o alcalde, rematar un imoble custaría un millón de euros, o que havería que sumar 400.000 euros de certificacións de obra pendentes de pago a empresa adxudicataria. En calquera caso, curras que xo lembrar que o que se levantou a todo agora está moi deteriorado, polo que se faría necesario realizar un estudo de seguridade da estrutura. Esa obra, esa obra tal como está neste momento, non se pode continuar. Precisa un estudio non solamente de seguridade da propia obra, sino do estado da estrutura superior da mesma. Pero ese estudio, que ademais é un estudio que posiblemente o que nos vai indicar é que o custo da finalización poida supoñer, ou poida ser superior ao millón de euros, Probablemente sumase esas dos certificaciones. Por tanto, estamos buscando soluciones administrativas, pero soluciones administrativas que no son fáciles en este momento. En cualquier caso, digo que hay a disposición de las tres administraciones y a ver si podemos llegar a un acuerdo. Palabras do alcalde nunha comparecencia na que tamén foi preguntado por Juan de la Fuente. Como xe vimos contando, o Concelleiro Popular acudiu esta semana aos xulgados como imputado polo caso das facturas falsas e decidiu acollerse o seu dereito a non declarar. Ángel Currás, respecto a esta decisión, e pon un acento de novo en que este caso suscitou a primeira Comisión de Investigación Interna no Concello. A un imputado asistelle dos dereitos. Primeiro, acudir con un letrado a declarar. En segundo lugar, tamén ten un dereito fundamental que é declarar ou non declarar. Bueno, pois pues, ela colleuse a, a non declarar. E pareceme que cando estamos falando de dereitos das persoas, pouco hai que decir. Por tanto, eu, sencillamente, respetar esa decisión, que supoño que será unha decisión na que o letrado que a él lle asesora, pois pues, lle habrá aconsellado, e punto. Pero eu tamén teño que decir o respecto a algo. Mire, na, a primeira vez que nun concello o de Santiago de Compostela se fai unha investigación interna, e se envía precisamente o resultado desa investigación o fiscal e o xuez. Evitar os despistes que fan que moitos condutores acaben invadindo as rotondas. É o objetivo da Concellaría de Tráfico que está estudando medidas para acabar con este tipo de accidentes. O Edil Luis Bello explicou que xa se fixeron algunhas probas na Glorieta de San Lázaro que deron moi bons resultados. De haber dúas invasións na rotonda por semana, pasou a non registrarse ningunha en máis de 20 días. A Consellería de Tráfico está a estudar medidas para evitar as invasións de vehículos nas rotondas e a de San Lázaro está servindo como coelliño de Indias. Ali instalaron hai 20 días uns captafaros reflectores de vidro, uns instrumentos para mellorar a visibilidade. Dende entón non se registrou ningún accidente dese tipo, cando habitual era ter dous semanais. Tamén se estuda a opción de pintar os bordes da rotonda. Estos captafaros teñen as súas propiedades Son moi boas xa que polo día se ven co reflexo do sol e pola noite os, pois, os faros dos vehículos permite tamén a visibilidade do perímetro da rotonda. E o que vamos a probar tamén, estamos estudiando cos servicios técnicos, é a, un marcado das, dos bordes das rotondas e hai tres posibilidades, roxo branco, amarillo negro ou amarillo, simplemente. Entón están os técnicos estudiando a ver cal sería a mellor opción. Se estas medidas dan resultados, implantaránse nas rotondas máis problemáticas da cidade, a do Castiño e Iriño e a do Hospital Clínico en Vidán. outra banda, Luís Bello deu conta dos traballos de pintado da sinalización horizontal, que se veñen realizando dende haixa dúas semanas e que estarán rematados a finais de setembro. Xa se pintaron cedas o paso, stops e flechas de dirección e agora empezarase cas liñas laterais e centrais das calzadas. Os traballos comezarán nos barrios e para interferir o menos posible na circulación, no centro da cidade traballarase pola noite. Segundo explicou Luís Bello, para cometer estas actuacións existe un orzamento anual de 265.377 euros. Se ven nos últimos exercicios, non se esgotou esa partida. Nesa rola de prensa tamén lle preguntamos ao Concelleiro de Tráfico pola posibilidade de que se implanten as zonas verdes de aparcamento para residentes en Santa Marta. Bello explicou que esta mesma semana mantivo unha reunión cos veciños para abordar este asunto que crea opinións enfrontadas entre os residentes. De feito, deu un prazo dun mes para consensuar a súa postura. Viviendas que non teñen garaxes, e que bueno, si teñen a problemática de que lle veñen a aparcar polas mañans todos os bueno, pacientes e visitantes do hospital clínico, pero claro, quero que haya un consenso entre os veciños para, para establecela. Por iso, xes din un plazo de un mes eh, para que daran información a todos os veciños, poderán facer as súas solicitudes en base ao, a cantidad de vehículos que teñamos, a cantidad de residentes que teñamos, vamos a establecer entre todos O Concello de Santiago colaborará cas sa autoridades xudiciais e ca xunta nos casos graves de desafiuzamentos. Aprobou unha xunta de goberno ca adesión do municipio o convenio entre o Consello Xeral do Poder Xudicial, o Executivo Autonómico e a FEGAMP. Ademais, deu-se conta na reunión doxe da suspensión do procedimento da xudicación do Servizo de Limpeza e Mantemento das Instalacións Deportivas despois de que a anterior xudicataria, Sermasa, presentara unha alegación ao concurso. O Concello de Santiago aderiuse ao convenio suscrito entre o Consello Xeral de Poder Xudicial, a Xunta e a FEGAMP para atender os casos urxentes de desafiuzamento. O obxectivo é que as familias que non poden pagar as súas vivendas non queden na rúa de inmediato. Unha vez que se coñeza por parte eh, do, do xulgado un caso eh, de desaucio tanto eh, por eh, execución hipotecaria como por eh, impago eh, do, da renta da Lugueiro, o xulgado dará traslado tanto aos servizos Sociais do Concello como aos Servicios eh, Sociais da Xunta de Galicia deste caso para eh, bueno, pois estudialo e buscar eh, as alternativas que se poidan plantexar o mesmo. Ou ven unha reubicación, unha vivenda eh, pois de propiedade autonómica, unha vivenda de protección autonómica ou unha vivenda que poida poñer a disposición o, o Concello. Na sesión de hoxe tamén se iniciou o proceso de contratación das obras de mellora do estanque da Alameda que custarán algo máis de 100.000 euros. Ainda en materia de parques, o Concello vende prorrogar nove meses o contrato do Servizo de Mantemento de Parques e Xardins mentres non se remata o prego do novo concurso. Por certo que Sermasa, a través dunha alegación, provocou a suspensión do procedimento de adxudicación do servizo de mantemento e limpeza de Pavillóns e instalacións deportivas, ata que se resolva a empresa do grupo Vendex prestará o servizo. Por último, deu selle luz verde a 12 axudas para o Ari de Pontepedriña, subvencións que ascenden a 62.000 euros. Imos ir a cora da Universidade, o reitor Juan Casares presentou hoxe a oferta académica pro curso que ven, que inclué un total de 48 títulos de grau, 75 másteres oficiais e medio cento de programas de doutoramento. A OSC confía en manter a súa cifra de alumnos do curso que remata, máis de 27.400 universitarios. Completa e equilibrada, así define o reitor da Universidade de Santiago a oferta académica para o curso 2013-2014, composta por un total de 48 títulos de grau, 75 másteres oficiais e 49 programas de doutoramento. Juan Casares salienta que se trata de estudos que abordan todos os campos do coñecemento, con 9 graus en Ciencias da Saúde, 4 en Ciencias Experimentais, 17 en Ciencias Sociais e Xurídicas, 8 en Enxeñería e Arquitectura e 10 en Artes e Humanidades. A oferta de másteres oficiais cubre todas as áreas de coñecemento e os perfis académico, profesional e investigador. Como novidade, no próximo curso estrearánse 12 posgraus oficiais, algúns deles interuniversitarios. O reitor quixo aclarar que aínda que nesta nova oferta académica aparezan novos másteres, en realidade moitos son modificacións de anteriores. No os programas de doutoramento, notouse un importante descenso respecto ao curso anterior, pois de 74 baixouse a 49. E agora o que estamos precisamente pois a ordenar e a xustar eh de algún xeito pois os programas de doutoramento de xeito que cubran, que sexan continuidade académica do que son os estudos de, de grau e que todo grau teña a posibilidade de acudir a un programa de doutoramento para poder desenvolver totalmente a carreira académica. Xa digo que foi un exercizo moi importante que fixo a comunidade universitaria ao longo do ano 2012 e agora xa queda plasmado. O vindeiro curso dará comezo o 6 de setembro e rematará o 31 de maio. Por certo que nesa roda de prensa, o reitor foi preguntado polos recortes salariais nas universidades galegas. Casares reiteirou que esa baixada na masa salarial do 5% foi asumida por imperativo legal, xa que é contemplada na Lei de Orzamento da Xunta. En todo caso, o reitor advirte que para que as universidades sexan eficientes teñen que ter algún tipo de fermento que se incentive. Se son vostedes celíacos ou teñen algún familiar que os sexat, de seguro que saben o difícil que é atopar un restaurante no que comer con total tranquilidade. Pois en Santiago existe un que lles ofrece todas as garantías a curtidoría. O 80% da súa carta está formada por pratos adaptados para as persoas con intolerancia ao glote. Comer fora da casa é moitas veces un gran problema para as persoas celíacas, porque seguen sendo poucos os establecementos con menús adaptados. Un dos que está concienciado co problema é a curtidoría na Compostela Rúa da Conga. O restaurante organizou hoxe un xantar para dar a coñecer os menús aptos para celíacos que ofrecen. Co cal noso que estuvimos aí investigando un pouco hasta eh, dar con aqueles produtos que alterar, que sen que alteren o sabor do propio plato, eh, pues pois esta xente o poda, o poda, tomar. ¿no? O que pretendíamos é que calquera persoa celíaco pudera degustar calquera dos arroces que nos temos. ¿no? Entón, eh, desde un arroz, un arroz con chocos en tinta, un arroz con verduras eh, do día, eh, arroz a banda, por exemplo, teñen unha serie de eh, ingredientes eh, que, que calquera celíaco pode, pode probar sin ter ningún tipo de problema. Cando detectou que moitos dos seus clientes eran celíacos, o responsable deste restaurante puxose en contato coa Asociación Galega de Celíacos para informarse da preparación destes pratos. A curtidoría leva 4 anos realizando comidas para celíacos, que cada vez teñen máis demanda. Por iso, na actualidade, ofertan un número elevado destes menús. 4 anos que empezamos con nada, con unha carta moi corta para eles, Unha carta moi corta de 6 7 platos, pero vou repetirche que hoxe case o 80% da nosa carta eh eh está adaptada para celíacos e eu penso que nun tempo aproximado de 6 8 meses case o 100% da nosa carta estará adaptada para el Un nicho de mercado importantísimo, eles un dos problemas máis importantes cos, co que se encontran é o non encontrar un restaurante donde poder eh xantar ou cear, hm? ¿eh? e para nós sí que é unha parte importante da de, de, de nosa clientela, desde logo. Pero da curtidoría segue sendo unha excepción. Ainda queda moito camiño por andar para que as persoas celíacas puedan comer en calquera restaurante que desexen. Unha agora de música, cantante SES ten a venda novo disco co xenio destrozado e para empezar a promocionalo, hoxe tocou tres dos temas na Casa das Crechas. Mañás nove da noite será o concerto de presentación no Teatro Principal. O xenio destrozado é o segundo traballo de Xes a venda dende hoxe. Esta mediodía, a cantante presentou na Casa das Crechas algúns dos temas do disco, un traballo moito máis persoal co anterior, xa que ela mesma se encargou da produción artística e executiva. A artista contou para este traballo cos músicos habituais nos seus directos, Tito Calviño, Marcos Pazo e Fran Sanz. É un disco moi heterodoxo que hai desde unha milonga, unha rancheira, rock and roll, blues, country... E despois hai unha liña un pouco unha liña de ruptura co anterior no sentido en que é un disco máis potente, máis cru tamén, máis meu porque o producín artística e executivamente, e entón o son é máis o que eu quero, non? Mañás nove da noite, o teatro principal acollerá con certo presentación do disco. Vai ser unha actuación con moita xente no escenario e con algunha que outra sorpresa. Sesa mosouse moi satisfeita pola resposta do público, xa que en só unha semana venderon máis da metade das entradas disponibles para o recital. Podamos un ollo xa a nosa xenda cultural cargada de propostas pro seu tempo libre. Meteo Galicia, cheganos de seguido as previsións do tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago, ofrécelle a información do tempo. Os ventos moi febles e o aire frío nas capas altas da atmósfera deixarán mañá certa inestabilidade. Así, os ceos estarán anubrados con chubascos pola mañá no litoral e pola tarde en toda a comunidade. As temperaturas baixarán quedando as máximas por debaixo dos 20 graos. Para o sábado agardan ceos anubrados con chubascos máis generalizados e intensos pola tarde. As temperaturas volverán baixar e os ventos soprarán frouxos de dirección variable. No domingo os ceos estarán grises con algunha chuvia feble. Pola tarde irán sabrindo claros. As temperaturas subirán e os ventos soprarán frouxos de componente o en xeral. Maña en Santiago teremos ceos anubrados con chuvias pola tarde. Os ventos serán frouxos do sur pola maña e de dirección variable pola tarde. As temperaturas máximas non cambiarán, pero as mínimas baixarán. No sábado os ceos estarán cubertos con chuvias durante toda a xornada. As temperaturas baixarán e os ventos soprarán frouxos do suroeste. Pro o domingo agardanse ceos cubertos pola maña e con intervalos de nubes e claros pola tarde. As temperaturas subirán tanto as máximas como as mínimas e os ventos serán frouxos do suroeste. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas, podemos vostedes seguir pendentes da actualidade a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8 e 4 da tarde. Grazas por estar en aí.